Moi boas a todas e a todos, benvidos e benvidas unha semana máis a Debate no Eirado. O lugar que hoxe nos acolle é Teo, pero en concreto o local social da Sociedade Recreativa San Xoán de Calo. Así me gusta. Aquí que se note quen é a representante deste lugar, Luján, non? Sí. A miña dereita Luján e pola outra banda temos a Ruth, unha deportista profesional no ámbito do karate, e Elena, que é da banda de música cultural de Teo. Saíume. Pero antes, como en todos os programas, imos coñecer un chisquiño máis a vila que nos acolle. Son 13 as parroquias que conforman Teo. Unha vila con grandes núcleos, mais que ten moi presente o rural. Unha vila que conta cunha gran riqueza natural. Unha vila que mesmo conta con varios bens de interese cultural. Contaba a miña avoa que os lavadoiros eran lugares de xuntanza. Xa me pode imaginar os encontros que se facían aquí neste lavadoiro da Florida, mas hoxe aos veciños e veciñas de Teo tocaralles laretar en A Debate no Eirado. Os seus máis de 18.000 habitantes poden rumbar das súas fermosas paisaxes, pois entre o verde das árbores e a bravura do río poderémonos achegar ao seu pasado. Os seus restos semellan máquinas do tempo coas que viaxar anos atrás, como esta ponte que teño ás miñas costas, que foi construída no medievo, e é que non hai mellor guardián da memoria que as propias pedras. Comezamos falando sobre a escasa natalidade que temos na nosa comunidade, en Galicia, en pantallas estades vendo unha nova que se centra aquí mesmo, en Teo. Un meniño por primeira vez nunha aldea de Teo tras 35 anos. É certo que hai un buraco negro na nosa demografía en Galicia, e espérase de nós que revirtamos esta tendencia decrecente. Entón, pregúntovos, cales pensades que son as principais razóns que explican esta baixa natalidade aquí en Galicia? Veña, Ruth, comezamos contigo. Pois, a ver, eu penso que son, ao final, é o fruto de moitos factores distintos, non? Para empezar, que un pouco, actualmente, a xente retrasa moito a data de ter fillos, non? Generalmente porque, tes que estudiar, tes que o mellor centrarte pois no teu ámbito laboral e ao final sí que é verdad que pois van pasando os anos e ao final pois como que non atopas ben o momento, non, de encadrar esa vida familiar na túa vida como profesional ou na túa vida pois como persona adulta, non? Por que crees que os máis novos ou tardamos máis en ter fillos ou non continuamos esa tendencia, non, de natalidade que había noutras xeracións? Pois, eu que sei, a verdade é que, moi ben, estou totalmente de acordo contigo, pero, a día de hoxe eu creo que non é igual que as xeracións que de atrás, non? Se nos comparamos cos nosos avós ou ca xeración dos nosos bisavós, pois daquela tiñan fillos un pouco por necesidade da casa, pois necesitaban, supoño que tamén porque querían, pero necesitaban esa axuda, os irmáns maiores coidaban dos máis pequenos, e a día de hoxe creo que o temos por vocación, porque queremos ser pais e nais, entón, pois, decidimos que sí. Mudou a mentalidade, ao final o que estás comentando. Claro, o xeito de pensar foi cambiando co paso do tempo. Tamén creo que é importante pensar na economía actual, porque
ter fillos implica moitos cartos, todo, vestir, comer, libros da escola, bueno, hai moitos factores que ti tamén pensas como persoa xoven, non, que dis, pois, que non lle debe faltar de nada, ou, bueno, non sei, creo que cambiamos o xeito de pensar. Por aquí xa apuntastes uns cantos factores, pero eu quero escoitar tamén a Luján. Ocorresche algún máis? A ver, eu estou de acordo con elas, penso que o factor económico é quizáis un dos máis importantes. De feito, hoxe vi unha noticia que agora mesmo ter un fillo custa un 13% máis que no 2022, que foi hai 2 anos. Despois tamén creo que depende un pouco da persona. O sea, si ti sempre quixeches ter fillos ou simplemente que non queres, que é totalmente respetable porque non ten que ser así. E despois que temos tamén, penso, un percorrido moito máis longo que o que tiveron os nosos pais ou os avós. Temos que facer como moitas máis cousas ou moitos máis pasos para poder decir, vale, agora xa estou asentada, podo darlles unha boa vida ou mínimo a que os meus pais me deron a min. Igual de boa, quero decir. Entón, pensades que esta baixa natalidade pode estar relacionada igual coa precariedade laboral dos máis novos na actualidade? Sí, totalmente. Sí. Para nós é moito máis difícil, penso, atopar traballo que o que era antes. Sí que é certo que penso que a xente que, por exemplo, fai formación profesional ten un pouco máis fácil porque, a ver, desde o meu punto de vista, reciben unha mellor formación práctica que a xente que se formou na universidade, por exemplo, e despois que moita xente agora di, pois, a mellor forma de vida que podo ter despois é opositando, eso tamén xa leva moitos anos. Tamén é certo, o que comentabas, nos ciclos xa doitas a topar traballo a raíz das prácticas, igual nunha carreira custa un pouquiño máis. Volvendo ao que nos estaba comentando Elena, de compararnos con outras xeracións, pensades que temos esa mentalidade de formar unha familia como se tiña hai escasos anos, non tanto? Temos esa mentalidade actualmente? Creo que un pouco ligado ao que decía ela, sí que é certo que vai un pouco na maneira de ser como de cada un, pero non pensamos nunha familia, bueno, é que xa as familias son máis diversas que en outras xeracións. Hai familias monoparentais ou, bueno, de outra, fora do típico. Sí, así é, gústame que saques ademais este tema. Despois tamén, digamos, o papel da muller dentro da familia, non? É dicir, nós non fai tanto tempo, as mulleres estaban adoctrinadas para que a túa función na vida, o mellor día da túa vida iba a ser a túa boda, e o que tiñas que facer na vida era ter fillos. E hoxe en día, eso non é así. De feito, pasa moito en moitas nais que teñen síndromes destos, non sei como se chama, non me acordo, pero de que se sinten mal como mulleres porque dicen, non estou tendo ese sentimento que se supón que teño que ter de nai e de que de repente a miña vida é maravillosa. Entón, ahora mesmo estamos nun momento onde a realidade é moi diferente a eso que fai anos nos intentaban inculcar como mulleres. Así é, non hai tanto tempo que as mulleres entramos no mercado laboral porque o normal hai pouquiño era quedar na casa e centrarse nos cuidados da casa. Que a muller entre entón a hora de traballar tamén incide nesta baixa natalidade, pensades? Sí. Bueno, moitas veces tamén é pola presión que incluso poñen as empresas, de que tes pensado quedarte embarazada, tes fillos, que tamén influe. Ainda que non o queiramos, tamén queda aí na nosa cabeza e dicimos, bueno, hai que ter, bueno, esperar máis, esperar a que me queiran como traballadora. Unha pregunta que igual está bastante normalizada nas entrevistas de traballo que igual os homens non lle fan. Estou segura de que non. Entón, que solucións pensades que se poderían implementar para revertir esta tendencia ou bueno, pois para intentar que non baixe tanto a natalidade, ao menos aquí en Galicia? A ver, eu creo que pasa bastante polo tema económico. O que pasa é que, claro, aí entramos nun debate moito máis amplo. Creo que o feito de que ao mellor pudésemos acceder a unha vivenda antes, que os alquileres non estuvesen tan elevados, porque se ti non tes casa, onde vas a criar o teu fillo? E o feito tamén de decir, bueno, sí, pero quedas cos teus pais na casa, hasta que teña eu 60 anos. Entón, creo que o feito ese económico sí que podería
mellorar un pouco a situación, sobre todo daquelas persoas que sí que lles gustaría ser pais ou nais, pero retrásano por culpa deso. Mellorar a accesibilidade a unha vivenda podería ser unha desas solucións. Por aquí, algunha outra? Eu creo que axudaría moito iniciativas que favorecesen a conciliación, non? Porque volvendo ao tema do modelo da familia fai anos, pois claro, tú mellor vivías na tua casa, estaban os teus avós, tal, e, bueno, generalmente os avós siguen botando moitas mans a todo o mundo na crianza dos fillos, non? Pero sí que é verdad que moitas veces o mellor chega un punto no que tú tes que un pouco elixir o mellor na túa carreira profesional ou no teu traballo e a túa vida familiar. Entón penso que o mellor levar a cabo iniciativas que fomenten esa posibilidade de compatibilizar as dúas cousas, pois favorecería que a xente dixera, bueno, pois eu podo ter un fillo sin ter por eso que hipotecar o mellor pois o meu traballo ou a miña carreira profesional e seguir medrando nos dous ámbitos. Incidimos no acceso á vivenda, poder compaxinar o ámbito laboral co ámbito familiar, e seguro que algunha máis nos queda por aí, pero bueno, que a verdade é moi ben resumido este bloque. Imos pasar ao seguinte, imos poñer sobre a mesa un tema pois que, según o meu punto de vista, debería ser máis tratado na sociedade e deixar de ser un tema tabú. É certo que somos coñecidos como a xeración de cristal, pero eu pregúntome por qué? Por expresar as nosas emocións, por non o sei. Entón pregunto-vos, pensades que o tema da saúde mental debería ser máis tratado na sociedade? Elena, que me estabas poñendo aí unha cariña. Sí, por suposto. Por qué? Porque creo que non, o sea, cando tes unha enfermidade física, pois é algo evidente que se ve, que podes, bueno, pois tes non sei, unha ferida. Pois ves que vai para mellor ou para peor, que se infecta, tal. A saúde mental non é iso, entón é algo que tamén creo que ven un pouco de legado, o sea, de legado do noso pasado, de que como é algo que non se ve, non se traballa. Entón, creo que sí, que temos que, o sea, hai que mellorar a saúde mental en todo, o sea, non só na xeración de cristal, como dis, senón en todo abrilo. É como decías ti, visibilizala, non? Porque ao final, se ocultamos, non a imos tratar nunca, entón, polo menos, que se dé visibilidade na sociedade. Vos pensades que se trata o suficiente? A ver, eu penso que non temos unha educación onde se traballo feito de expresar as nosas emocións, non? Entón, claro, eu, por exemplo, como deportista, levo moito tempo traballando cun psicólogo deportivo. E é unha cousa que recomendo sempre a todo o mundo, é dicir, moitas veces parece que vas ir ao psicólogo cando estás mal e simplemente o que te ofrece son unhas ferramentas para xestionar momentos, emocións e cousas que ao final é importante saber xestionar para a túa vida. E eu estou falando do deporte, non estou falando de cousas o mellor que te afecten ou de traumas ou pois cousas, digamos, máis problemáticas. E aínda así, por exemplo, eu no meu caso, acórdome que fai 2 anos faleceu un primo meu, moi xoven, entón para mí foi un palo moi grande e, bueno, por motivos das competicións e do ranking mundial e demais, eu seguía indo a todo. E acórdome unha vez, falando co psicólogo, que me dixo, se tú tuveras unha rotura de ligamento cruzado, irías a esta competición? E dixe, non, claro, non podería. E dixo, pois é que non podes ir. Quero dicir que son unha persona que levaba o mellor 8 anos traballando eso e aínda así non estaba sendo consciente de que era o mesmo, non? Entón é como un tema que é totalmente desconocido para nós e que non sabemos expresarnos nin... Si, o que dis que o minimizamos, non? Claro, non? neses casos incluso se fai como un pouco de burla, porque sí que é certo que nos deportes, se alguén non compite porque tuvo un problema psicolóxico ou tal, sí que se, bueno, sale nas noticias, non vai porque ten este problema. Cando fora o caso de Simone Biles, por exemplo. Eu tamén, creo que todas agora mesmo tiñamos isto na cabeza. Que me acordo, por exemplo, que salira Djokovic facendo unhas declaracións que foron bastante criticadas sobre que a tensión que era un privilexio, non? E despois apareceu como 2 partidos máis tardes el rompendo a raqueta contra o chan, non sei que, e era en plan, acaso che parece que eso é xestionar ben as túas emocións? É dicir, bueno, é como un pouco absurdo, pero é a verdade, o sea, non sabemos expresar o que sentimos moitas veces e ao final iso acaba pasando factura. É o que apuntábamos, non ir ao psicólogo unha vez hai un problema, senón o que ti decías, ti recibirás moitísima presión ao ser unha deportista, pois que nos serve un pouco como guía para xestionar esas emocións
normalizalo, ir ao psicólogo, é unha cousa normal como cando vas ao dentista ou cando vas a outro tipo de profesional, vamos. Luján, ti que eres moi noviña, ti consideras que na sociedade está tratado este tema da saúde mental? No, pero sí que é verdad que penso que agora cos máis pequenos e pequenas sí que se está intentando facer un pequeno esforzo, tratando sobre todo eso, educar nas emocións os máis pequeniños, falando con eles, axudarlles tamén a recoñecer as súas propias máis as dos demais, polo feito de empatizar sobre todo. Eu que estudiei educación infantil e, bueno, fixen as prácticas xa no cole e todo, sí que vexo que as profes e os profes preocúpanse un pouco máis. Non falo de niveles superiores, que creo que sí que se olvidan un pouco dese tema e se centran máis no académico, xa está, como se foses un robot, pero cos máis pequeniños sí que creo que se está intentando facer un esforzo por axudarlles, pero tamén penso que eso viu un pouco tamén a raíz da pandemia, que se fixo aí como un pequeno clic. Se lle dou igual máis importancia á saúde mental, pensas que a partir da pandemia? Desde o meu punto de vista, nalgúns aspectos, sí. Entón, bueno, pues alegrame... Sí? Ligado con eso, que eu creo que non é só problema dos coles. Eu creo, o sea, a educación tamén ven da casa. No, claro. Educar en valores, o sea, en valores, cas emocións por diante, tamén ven moito das familias, pois volvemos tamén ao tema de atrás. Como queres coidar aos teus fillos ou as túas fillas, non? Pois como a ti che fixeron, pois eso tamén se ensina na casa. E despois hai profes tamén dos maiores que tamén, bueno, educan, o sea, intentan ir por ese lado. Existen protocolos nos centros, cousas que, bueno, que axudan a esa saúde mental. Así é, e bueno, vos estabades a falar dos máis pequenos, pero eu quero incidir na adolescencia, porque agora co tema das redes sociais é certo que están saindo á luz, pois, bueno, moitos casos de intentos de suicidio, pero pensades que as redes sociais son unha ferramenta positiva ou pola contra negativa para este fomento de visibilizar a saúde mental? Porque é certo que se está visibilizando, pero hai moitos problemas a raíz das redes sociais. Por aquí, poñemos en balanza? É que as redes sociais a día de hoxe son importantes para a xente adolescente, non? Pero tamén reclaman outras cousas. Entón, reclaman pois corazóns, reclaman comentarios ou dentro das redes sociais, digo, pode haber un bo uso ou un mal uso das redes sociais. Entón, pódese xerar algo positivo ou crear algo que non damos visto como persoas adultas, o sea, as familias que non dan visto e que está creando algo negativo neses adolescentes. Por aquí pensamos que as redes sociais aportan algo positivo pola contra negativo ou, bueno, ou un pouquiño de ambas. Sí, eu estou de acordo con elas, é un pouquiño das dúas partes, é dicir, igual que pareceme unha ferramenta moi útil a nivel de, pois, por exemplo, con vídeos, con tal, podes chegar a moita xente, non? E transmitir que hai cousas que están pasando e que están mal e pois un pouco pois ensinar a eso, non? A transmitir as emocións. Pero eu, por exemplo, son un pouco máis clásica neso e eu creo que debería ser algo que ten que vir máis pois da escola, das familias, sobre todo da familia, o poder falar en liberdade. Por que? Porque as redes sociais moitas veces son espello de cousas que non son verdade. Entón, ao final, tú te expresas polas redes sociais, pero te expresas buscando a aceptación dos demais. Entonces, non sei hasta que punto moitas veces eso é sincero, non? Por eso, por exemplo, esos hashtags de realidade nas redes e tal. Pois, por exemplo, eu como deportista, subes cando ganas, subes que todo vai ben, que todo vai ser positivo, entón, non sei hasta que punto é que estás expresando as túas emocións ou estás expresando o que as redes sociais che piden que expreses. Sí, porque a veces aspiramos a esas vidas idílicas que vemos nese mundo digital que en realidade non son tal, entón aí é cando comezan os problemas. Pola túa parte, que opinas? Tamén como elas, que teñen a súa parte positiva e negativa? Sí, totalmente, o sea, eu creo que como feito de visibilizar recursos ou xente que acude a un psicólogo, unha psicóloga, como decía Ruth antes, non polo feito de que ti xa estés moi mal, sino porque te axuda a xestionarte a ti, e eso é totalmente positivo porque tamén mellora as túas relacións co resto de personas. A mí, por exemplo, sí que me axudou eso, o feito de ver ou de recoñecer ao mellor
síntomas de cousas que che están pasando que ti decías, pois eu pensaba que era algo físico, e non é físico, sino que ven da túa cabeza. Entón, aí creo que sí que é positivo, pero claro, que é moi negativo, e sobre todo na adolescencia, que creo que ainda non... A ver, hai de todo, pero creo que en xeral non hai a madurez suficiente como para saber recoñecer que é verdad e que non é verdad. Entón... A verdade, eu estou de acordo con vos, as redes sociais, claro que son unha ferramenta útil, se as sabemos empregar, pero sí que están detrás de moitos casos de problemas de saúde mental. Pregunto vos, non sei, que máis pensades que está detrás destes problemas, a parte das redes? Algúnha outra cousiña ocorrese vos? Sí, eu penso que por exemplo, tú entras como nun bucle, non? É dicir, sales da escola, entonces chegas ao instituto, entonces supostamente tes que ter 10 en todo, tes que ser guapo e guapa e exitoso, tes que ter mozo, tes que ter amigos, tes que facer... Claro, tes que ter likes por todas partes e tes que ser unha persona que todo faga ben. E resulta que non é así, o sea, a realidade non é esa. Dicir, o mellor pode ser unha persona que non teña boas notas, pero despois eres totalmente competente noutra cousa, ou, bueno, mil datos así. Entonces, ao final, eu penso que chega un momento no que esa crise entre a realidade e o que te venderon pois acaba explotando por algún lado. E o que dis tú desa frustración de dicir, ostra, pero eu... Non é o que me venderon. Claro. É como que a todos, dende pequeniños, nos miden pola mesma plantilla e non valoramos os pequenos logros de cada un. Entón, eso tamén pode ser algo que este detrás desta ausencia de saúde mental. Ti que opinas? Algo máis a partir de... Eu estou totalmente de acordo con ela. O feito mellor de que ti penses, pois, ou a túa familia ou as túas amigas ou quen sexa, os teus profes esperan algo de ti. Sí, o que se espera de ti. Exacto. Espérase unha cousa e ti non vas por ese camiño e ao final explota. Que cambios vos gustaría entón ver agora na sociedade para intentar, pois iso, normalizar a saúde mental? Pois eu o primeiro que penso que debería cambiar é o tema que dis tú de expresar as emocións. O sea, penso que nos fai falta, que non sei falar, moitísima educación nese aspecto. O sea, é dicir, a capacidade de falar do que sentimos realmente. Por exemplo, nós no noso caso somos mulleres, entón xa temos un hándicap, pero penso que no caso dos homes aínda máis. O sea, eles aínda lles custa máis expresarse, teñen que expresarse sempre en base aos estereotipos que teñen de homes, cando é de outra forma suele ser recriminado socialmente, non? En plan, son cousas de mulleres, todo ese tipo de cousas. E ao final penso que empezar a cambiar eso, non? Que moitas veces se falaba pois de educación en valores tamén. Pois todo ese tipo de educacións que van máis ao ser humano, ao saber ser, que as competencias en sí en matemáticas ou o que sea, penso que sería un cambio bastante interesante. Valorar a persoa, non? En definitiva. Tamén para visibilizalo hai que falar del, que é un tema tabú moitas veces en moitas familias e incluso na escola, que tápase moitas veces. Está ingresado no hospital, pero non se sabe por qué, ou, por exemplo... Sí, parece que nos avergoñamos incluso de decir que temos algunha enfermidade mental ou... Eu creo que a primeira cousa para combatilo é falar del directamente. Do suicidio, da ansiedade, da depresión. Non podo estar máis de acordo. Cousas que vivimos día a día. Todo o mundo coñece a alguén que ten depresión, todo o mundo coñece a alguén que tivo un intento de suicidio. Son cousas que vivimos, pero que calamos como sociedade. E creo que está mal, que hai que combatir, en primeiro, eso. Sí, deberíamos procurar a razón de por que nos dá vergoña dicir isto, non? A verdade quedaríame falando con vos toda a tarde deste tema porque me parece moi interesante, pero imos cambiar de bloque se vos parece, porque é certo que aquí nesta vila pois podedes gozar e rumbar e presumir do emprendemento co que contades, un emprendemento rural nunha vila ben vinculada, bueno, pois a unha zona urbana que a tedes aquí pretiño, a capital galega. Quixera preguntarvos a vos directamente, vos animaríades vos a emprender no rural? Eu non. Non, sincera? Sí, non no sentido de montar unha empresa. Outra cousa é se o vemos dende o punto de vista das nosas asociacións e do que nós facemos. Eso sí, porque eu xa estou metida ata me ollo, pero o feito de montar unha empresa
non me vexo. Pero por ser no rural ou non te atreverías a Non, montar? na cidade tampouco, é como se me dis unha cidade grandísima, non, tampouco. Penso que non é o meu. Vale, independentemente de que sexa no rural ou noutra zona. E por aquí, vos animaríades vos a montar algo no rural? Creo que é complicado xa montar algo, bueno, un pouco na idea dela, non valgo para montar nada, pero creo que se alguén ten unha idea que pode funcionar no rural, porque non? Todas as empresas empecen en algún sitio, entón, pois de aquí a donde sexa. O rural non é unha traba. Por aquí, Ruth. Pois sí, a min sí que me gustaría dicir, é unha cousa que xa teño pensado moitas veces, é verdade que estou moi a gusto onde estou actualmente traballando, pero sí que me faría ilusión o mellor ter o meu propio ximnasio de karate, ou o mellor de artes marciales, ou ter unha sala, pois hai cousas moi interesantes de rehabilitación de lesións ou de incluso de traballar así con grupos especiais, non? Entón son cousas que teño pensado moitas veces, mesmo ca miña irmá, que é educadora social. Tamén algunha vez pensei que eu son unha... Tamén algunha vez pensei de facer así, pois se estuvera no rural, pois o mellor ter pois unha casa rural onde faga rutas, onde ofrezas pois determinados tipos de actividades que claro, no medio rural pois é moi propicio. Explotar esas posibilidades coas que conta o rural. Pero vouche preguntar entonces, por que non te animas? Que dificultades temos a mocidade a hora de facelo? Pois, a ver, basicamente que estamos nun país onde non se apoia para nada o tema de ser emprendedor, por moito que entendamos que emprendedor é algo positivo, pois as políticas que hai a este respecto son totalmente negativas. Sabes que vas a ter que pagar unhos precios, unhas entradas e cousas que moitas veces dis, pois non sei como podería asumir isto, non? E despois, por outro lado, que eu son moi de decir, pois sería xenial montar un ximnasio con isto e tal, e o mellor cústame moito pensar nese tema do balance de coste e beneficio, non? Entón necesitaría un pouco ese asesoramento, porque senón estou segura que todos serían costes e ningún beneficio e salir. Pero igual aí temos que incidir tamén na educación, porque que nos dá ese tipo de educación? Nós saímos ao mundo sen ter nin idea disto. Que outras dificultades atoparíamos? A ver. Que te queiran, que a veciñanza se anime a formar parte desa empresa. Habería que igual buscar aí un nicho que interese. Claro, tamén depende un pouco do que estudes ou do que ti fagas, non? Pois no deporte creo que sí que valería perfectamente, eu anímote a que fagas o teu ximnasio, pero hai outros ámbitos que non é tan fácil, depende un pouco a túa rama, bueno, polo que... Na que te especializas. Claro. Así é, por aquí... Eu creo que vai tamén por onde decías ti o tema da educación, que ao final, a ver, a min dame un pouco de vergonza ter 24 anos e que me poñan unha factura diante e que eu non sexa capaz de interpretar que números significan tal cousa. Unha persoa que estudiou, eu que sei, economía, administración de empresas ou algo así, sí, pero calquera outra persona, pois a mellor non ten nin idea. A mí sí que me gustaría que quizáis no instituto, cando xa eres un pouco máis, ou incluso cando eres pequeno, cousas máis básicas, non? Pero que che expliquen un pouco como funciona o mundo, porque ao final forma parte deso, non podemos escapar, todos vamos a ter que pagar esas cousas, entón... Sí, igual nesa idade que xa nos vamos aproximando á entrada no mercado laboral, pois que nos asesoren ou que nos orienten un chisquiño, non? Polo menos ir a cegas. Como imos ter fillos se non sabemos esas cousas? Se non sabemos pagar aí unha factura, non? A verdade é que sí. E bueno, xa que estaba contigo, Luján, que pertences a unha asociación, quixera preguntarche que papel xogan as asociacións no feito de dinamizar a vila? Eu non sei noutros sitios, pero por exemplo aquí en Calo, penso que para a xente que é de aquí de toda a vida, incluso nova que está chegando, penso que moita, quizáis escapa un pouco de Santiago e así, e chegase aquí, é maravilloso para nós, porque é unha forma de ter o teu tempo de ocio cerca da casa, moi vinculada tamén ao millor a cousas que facían antes os nosos pais, entón ao final acabas compartindo tamén aí pois unha paixón en común. A min gustame moito cando a xente, a máis maior daqui, nos di é que de verdade o voso é de valorar porque poderíades estar un venres ou un sábado pola noite en Santiago tomando algo e, sin embargo, estades aquí traballando para que outra xente poida vir aquí a
a, pois, eu que sei, un magosto ou unha ruada ou algo así, e tamén eso, o feito de darlle valor á nosa tradición, que ao final eso tamén forma parte de nós. A verdade é que é de agradecer o traballo que fan este tipo de asociacións por manter viva a tradición e a nosa historia, esa conexión que temos coas xeracións pasadas. Vos, por que credes que son importantes este tipo de asociacións? Home, en primeiro lugar, para facer veciñanza. Bueno, Teo, o sea, a SR, por exemplo, é algo máis local, pero a banda de Teo abarca todo o Concello, entón hai xente de distintos sitios do Concello que temos ese nexo en común. Creo que antes de nada é facer sociedade, non? E ademais que é un tesouro que tendes aquí, porque incluso outras cidades máis grandes non contan con esa banda da que vos sí que podedes presumir. Sí, bueno, aquí hai dúas bandas, Hai que dicilo, parece igual. O guai. SR tamén ten unha banda. Pero sí, de feito, hai moita xente, aquí como somos limítrofes con Santiago, hai moita xente de Santiago que tamén ven ás asociacións de aquí un pouco para buscar eso, esa, non sei, ese aprendizaxe que non é tan académico ou que non é tan, bueno, tan disciplinario, digamos. No caso da banda de Teo, pois moita xente do conservatorio ven á banda de Teo e aquí atopa outras cousas, outro xeito de tocar en conxunto, ir ás festas de Teo, non, que parece unha tontería, pero bueno, que fai a banda? Pois está nas festas, non sei, dá alegría. Así é, sí, é unha forma de manter vivo este concello, ademais traendo xente de fora, que é o que precisamos, non? Atraer. Moita xente de aquí. Moita xente de aquí, hai que tirar da xente de aquí, eso claro. Pero sí que é certo que é un atractivo de cara ao resto de concellos. Ademais, eu penso que o feito de ter aquí, o sea, de ter ao lado a oferta de actividades, de música, de o que sexa, ao final fai que a xente poida participar, porque ás veces, pois, o mellor estamos todos acostumados a teño o coche, podo ir a Santiago facer non sei que, pero podeche pasar que non teñas esa posibilidade, ou no caso de nenos o mellor que os pais traballen, e que pasa? Que por culpa de que tes unha situación, pois digamos, máis complicada, xa non tes dereito a pois facer as túas actividades deportivas ou estar en grupos e ter pois o magosto ou tal, porque simplemente estás no rural e non hai nada. E non hai esa oferta. Claro, é dicir, non tes opción de acceder a eso, pois está ben que exista centros onde digas, pois se queres facer isto, podes, e tes isto e tes outro e podes escoller, que non sexa un tema de dicir, non, solamente poden facer actividades os que están no centro de Santiago. Sí, iso, que ao final, pois, acceder a estas actividades resultaríanos complicados se non fose grazas a estas asociacións. E, ademais, acceder na nosa lingua, en galego, porque por isto vos quero preguntar. Pensades que é unha traba empregar a nosa lingua como lingua principal nas asociacións ou mesmo a hora de emprender nunha empresa? No, para nada. Eu, de feito, penso que é un punto positivo. Sí? Sí. Mira, se queres emprender e faz un logo en galego, quedache moito máis bonito que en castelán. A mí pareceme moito máis atractivo, sabes? Que dis ti, jo, que bonito sona, ten unha sonoridade aí máis potente. Eu, de feito, por cuestións da vida, pois a miña nai non é galega, entón eu non falo galego habitualmente, pero sí que é verdad que cando estou cas nenas aquí, cando presento os festivais, cando dou clase sempre lles falo en galego, sempre. E eles gustalles, o sea que... Sí, porque ao final cos datos que recentemente saíron a luz... Sí, tamén intentamos promover un pouco. Sí, que, pois iso, que tamén non está só en decadencia a natalidade, senón a nosa lingua, por desgraza, pois sí que é certo que actividades como estas que se agradecen. Vos que pensades? É un impedimento empregar o galego a hora de emprender, por exemplo? A ver, eu teño claro que un impedimento non é. É dicir, podemos calificalo de moitas formas ao mellor, pero impedimento non, porque ao final estamos no ámbito de Galicia e podemos expresarnos con todo o mundo así. Outra cousa ao mellor é que tú queiras, non sei, poñer unha página web, distribuir algo a nivel mundial, entón que o poidas ter en galego e despois en inglés ou no idioma que ti queiras, o sea, que teñas posibilidade de traducción, que como fan riqueza lingüística ao final. Exactamente, como fan a maioría das cousas que son a nivel mundial, tes posibilidade de acceder mediante varios idiomas, entón non penso tampouco que eso sexa un impedimento. Que é o que penso eu neste tema? Penso que ao final, eu por exemplo, na miña casa sempre fomos castelán falantes, pero penso que é unha misión nosa protexer o galego e que temos o deber de facelo, porque é unha riqueza cultural enorme,
e temos que intentar transmitir os demais e falar o máximo posible. Entón, coñecelo, lo menos. Claro, a mí pareceme ben que cando tú chegues a clase te falen en galego, que teñas, digamos, ese estímulo, porque o castelán sempre te vai chegar por todas partes e o galego non. Elena, por a túa parte, consideras que é unha traba o emprego do galego? Para nada. Por que? Porque podemos chegar a donde queiramos, que a lingua que a nosa lingua materna. Entón, creo que canto máis riqueza cultural poida haber, neste caso na lingua, pois moito mellor. Pois así me gusta. Na asociación é en todo o mundo. En todos os ámbitos, ao final, non limitarnos a iso, o emprendemento ou a asociación, senón empregalo en todos os ámbitos. Pois nada, só me queda darvos as grazas, rapazas. Ademais, estou moi contenta porque hoxe puxamos sobre da mesa o tema da saúde mental, que, como dicíamos, é un tema tabú, moitas veces invisibilizado, pero hoxe aquí, en A Debate no Eirado, falámoslo. Así que, mil grazas e a vos vémonos para a semana. Un biquiño.